Pues mea culpa, disculpe, que tuviera que esperar. Ben, moitas gracias por vir a contestar unha cuestión que non se nos diu satisfeita por vía da Comisión de Investigación das Caixas, que nos reiteradamente solicitamos á mesa desa comisión, que é unha información que para nós parece crucial para o traballo desa propia comisión, unha comisión que estaba enfocada cara a deitar luz, a depurar responsabilidades, determinar responsabilidades, se a souber, no proceso que levou á desaparición das caixas galegas. Ben, nesa comisión de investigación ocultouse cuestións chave, por exemplo, hoxe preguntamos polo acordo de fusión do Consello da Xunta e informes técnicos de Facenda, dos que despois falarei, pero tamén se nos ocultou nesa famosa due diligence de KPMG ou KPGM, KPMG, esa due diligence que se nos anunciara como unha auditoría que costou máis de 1 millón de euros e que, segundo a información que nos chegou por varias vías, pero entre outras por Marta Fernández Currás, non foi unha auditoría, foi unha due diligence na que se o estudio se limitaba a unhos criterios prefixados pola Xunta de Galicia, unhos aspectos concretos, como según di a propia auditora KPMG, di cuestións concretas, parciais e limitadas ou previamente prefixado pola Xunta, nunha chamada carta de encargo. A Xunta encargaba un estudio limitado a unha serie de cuestións. Ben, esa carta de encargo desapareceu da información da Comisión de Investigación das Caixas. Milagrosamente, volvímola a pedir en reiteradas ocasións, non aparece, non temos contestación e creemos que é trascendente. Que foi, que aspectos fixou a Xunta de Galicia que tía que estudiar esa due diligence, que tampouco era unha auditoría, unha mentira do Goberno da Xunta naquel momento, e non aparece. O mismo que tampouco hai información sobre o expediente de licitación de dita auditoría, cando na propia comparecencia a señora Marta Fernández Currás fala de que dese proceso de contratación e que indicar que a tramitación do expediente de pago realizouse segundo a normativa vixente. Non o dividamos, pero non temos esa información. Ben, esa era unha cuestión importante. Pero outra cuestión importante que nos quereríamos ter acceso é o acordo de fusión das caixas galegas tomado polo Consello da Xunta de 18 de novembro de 2010. Dito acordo de fusión do Consello da Xunta non estaba entre a documentación aportada á Comisión de Investigación das Caixas. Si dentro do proceso de desaparición das caixas galegas o acordo que toma o Goberno galego para aprobar a fusión das caixas galegas con informes técnicos que, según a conselleira por daquel momento, Marta Fernández Currás, na súa pseudo-contestación a esta comisión, feita por escrito, contiña informes de técnicos de Facenda, non se nos aporta, reiteramos esta petición, e nunca obtivemos contestación, o que nos queremos saber é por que non se nos fai chegar ese acordo. Por que non se nos fai chegar o acordo do Consello da Xunta cos informes técnicos dos técnicos de Facenda. Por que? Non sei. Hai algo que ocultar dentro desa información? Si están localizados, si está localizado ese expediente de acordo de fusión das caixas por parte do Consello da Xunta, si está localizado, por que non se nos fai chegar? Tamén preguntamos si correron a mesma sorte que os contratos de Marcial Dorado que se destruíron, disque porque estaban deteriorados por unhas inundacións, cuestión que a veces bordea o realismo máxico, non? Pero queremos saber, evidentemente, por que non temos esa información. Digo que na contestación por escrito da señora Fernández Currás pregúntase, en varios apartados da súa contestación faise mención a diversos informes internos realizados polos técnicos da Consellería de Facenda. Dado que estes informes non se facilitaron á comisión, pode sinalar as razóns polas que considera que non se realizou tal traslado? A señora Fernández Currás di, a información técnica foi oral e escrita.
Os informes escritos integráronse no informe final de novembro de 2009. Non sei se se refería a novembro de 2010, previo acordo da Xunta do 18 de novembro, creo que se equivoca, que, segundo a información coñecida, da información remitida pola Xunta de Galicia, obra dentro da documentación de carácter reservada remitida á Comisión de Investigación. Pregúntalle, non estaba na información. Cal é o cargo e identificación de tales técnicos da Consellería? A diferencia do que viño correndo durante o mandato anterior do Goberno, no que as tarefas de control das caixas da Forro Galegas foron subcontratadas á Consellería, a consultora AFI, os informes foron elaborados polos técnicos dos departamentos con competencias setoriais en materias de caixas da Forro. Onde foron arquivados tales documentos? Nos arquivos dos departamentos setoriais correspondentes de acordo coa normativa vixente. Ben, entón, a pregunta creo que está claro. Queremos saber se existe ese expediente, se non se destruiu e por que non se nos fai chegar. Non decimos que sexa a responsabilidade súa, nos creemos que a Comisión de Investigación das Caixas teria que ternos contestado a razós, primeiro, por que non se nos fai chegar. Era a labor da Comisión de Investigación, pero nos vemos forzados a preguntarle á Xunta de Galicia se existe, se está localizado e por que non se nos informa. E tamén engado, pois, xa que albergamos poucas esperanzas de chegar a conocer estes documentos pola intención do Partido Popular de ocultalos, pois si eses informes técnicos da Consellería de Facenda contiñan información relevante cara a aconsellar ou non aconsellar unha fusión das Caixas de Galicia, unha vez sabido que a propia due diligence das tanto de KPMG como de Pricewaterhouse en ningún caso aconsellaban a fusión. En ningún caso non había ningún informe que constase na información da Comisión de Investigación das Caixas que aconsellase a fusión. Ningún. Por lo tanto, queremos saber se os informes de técnicos de Facenda que descoñecemos aconsellaban ou non, ou entraban a aconsellar ou non na fusión das Caixas. Porque senón tamén teremos que determinar que a fusión das Caixas de Caixa Nova e Caixa Galicia foi unha decisión política sin ningún amparo de informes técnicos para así facelo. Porque as due diligence de KPMG non tiña por obxecto aconsellar ou desaconsellar a fusión das Caixas como a propia auditora di no seu informe. Nada máis e moitas gracias. Agardo contestacións concretas sobre o que lle pregunto. Moitas gracias.